Bueno, pois a idea nace como parte das actividades que estamos facendo dende Xuventude. Como sempre digo, nós cando facemos algunha actividade, pois sempre facemos cuestionarios. Neses cuestionarios, pois decimos que aporten ideas de cousas que lle gustaría facer. E o de cociña é unha dos máis demandados. Entonces a idea parte claramente de aí. Vamos a probar con un de cociña, xa que está tan demandado. O de Soutomaior estaba interesado en ofrecer este tipo de talleres aos nenos, posto que é importante que se sepan desenvolver na cociña e ademais o auge dos medios pois está como moi de moda isto e hai moitas nenos e nenas interesadas. Bueno, pois a partir de aí buscar unha empresa que quixera facelo, aí surdiu Resortadas e Mar contratou-me a mí para realizar os talleres. Empezamos o mes pasado, un sábado pola mañá, e comenzamos facendo uns platos fáciles hasta que foi aumentando a dificultad para saber máis cousas, hasta o punto que fixemos isto. É divertido, está ben, porque isto tamén é algo de ocio, non temos que preparar aí, non é todo como parece que a veces é na televisión, non? Entón é moi divertido, porque eles tamén dan as súas opinións, contan o que fan na casa, o que non, cando lles gusta un plato, despois o fan na casa, é super enriquecedor que che digan, pois cheguei a casa, fixemos isto, gustoulle aos meus pais, está moi ben, non? Que descubran recetas que o mellor, pois, por costumbre, simplemente culinaria, pois o mellor non están afeitos a facer nos seus fogares. Aprendí varias cousas e moi sanas para poder facer en casa, porque a min xa me gustaba moito cocinar, entón, pois aprendí moita máis cousas e cousas moi sanas. A ver, eu non sei se é por estes programas de cociña que está vendo na televisión, están moi animados a xente a querer aprender e, sobre todo, pois así, cousas de diseño, non? Con produtos coñecidos de toda a vida, pero presentalos dunha forma diferente, cociñados de unha forma diferente. E os nenos están moi interesados, sobre todo, poder cociñar, aprender e poder axudar na casa.